Bueno, pois boa tarde, compas. Aquí estamos de novo nunha nova xornada de formación. Hoxe, bueno, antes de nada, dar as gracias a Óscar, o responsable de formación, por estas xornadas. E hoxe, en concreto, agradecer a Carlos Vega, un compañeiro de Podemita, que é habilitado nacional, interventor, e que nos vai falar da contratación nos órganos públicos. Así que, sin máis, deixo-vos con ele, cando ti queiras, Carlos, adiante. Bueno, hola, non sei se me escoita ben. Perfectamente. Perfectamente. Bueno, pois nada, antes de nada, tamén facer extensivas esas gracias, non, a vos, a Podemos, non, a Xermán concretamente, que, bueno, foi o que me comentou que me deu esta posibilidade de falar de contratos con vos, e tamén dar vos as gracias aos que estades aí ao outro lado, porque, bueno, hoxe non é que sexa un día moi bonito aquí en Santiago, pero habería que aproveitarlo para tomar algo despois de ter un novo ámbito de liberdade, non? De poder tomar e vir aquí a escuchar unha chapa sobre contratación, pois ten tamén bastante mérito. Ainda que, bueno, xa me puxo antecedente Xermán, porque eu estaba preocupado, decía, que claro, dar unha charla de contratación, un tema xurídico, un tema un pouco denso, estaba preocupado, sinceramente, de saber o que conto agora, non? Pero xa me puxo un antecedente, se parece que vos tragades legislación sobre en materia de vivenda e tan anchos. Entonces, bueno, creo que o teño bastante fácil, verdad? Porque o de vivenda sí que creo que non chegaría a tragarme unha xornada de 2 horas sobre legislación en materia de vivenda. Eso bueno, ten moito mérito. Eu espero que polo menos non vos aburra, son 50 minutos, e claro, nese tempo condensar unha materia que tamén é bastante densa, non? A lei de contratos, en 50 minutos é complicado. Entonces, eu o que tratei de facer en primeiro lugar foi centrar a charla, bueno, por un lado, evidentemente, pensando eso nos 50 minutos e logo pensando na xente que iba a desescoitar este tostón, non? Entón, claro, non é o mesmo, o sea, a idea era facer, como o que di o título, non, unha introducción no eido da contratación, porque non se poden entrar en profundidades moita profundidade, non? En 50 minutos. E logo facelo, someramente, non? Porque, claro, o perfil de cada quen vai a ser moi diverso, haberá xente que, ao mellor, teña maior formación xurídica e poida profundizar máis, e outra xente que, ao mellor, non ten tan interiorizada a normativa xurídica, e a finalidade é esa, non facer unha charla aquí moi profunda, moi intensa, xurídicamente falando. E logo, Xermán, non sei se podemos facer o que che comentaba das diapositivas. Estás xa habilitado, deberías de poder compartir xa directamente. Vale, pois veña, pois é que eu, claro, tamén tedes que perdonar, porque eu o Zoom, aínda que o teño utilizado en algunha ocasión, vedes as... Estamos vendo a túa pantalla xa, sí. Perfecto, vense vale. A idea, bueno, pois foi facer unha presentación por diapositivas, porque, bueno, sempre máis ameno. Ademais, como eu estou nun recadriño aí, creo que escondido, pois millor, así véseme menos e todos contentos. Bueno, voume centrar, porque sabedes que eu me vou polas ramas e ao final pasan os 50 minutos e ainda non falei nada de contratos. Entonces, a cuestión é a seguinte. A idea que tiña, cando se me propón esta charla, é primeiro centrar o debate. A contratación pública é moi ampla, é dicir, as administracións públicas ás que vai dirixida a normativa son moi variadas. Entón, a primeira idea que tiven foi centrala en concellos pequenos e medianos.
porque na legislación imos atopar peculiaridades para concellos grandes, os famosos municipios de gran población, que coñecedes todos, non? Pensemos en Santiago de Compostela, capitais de provincia, bueno, Coruña, Vigo, teñen pequenas peculiaridades. E logo tamén hai peculiaridades para os concellos pequeniños, de menos de 5.000 habitantes, podemos atopar certas peculiaridades. Pero claro, entrar en tanto detalle é complicado. Entón, centrei o debate en concellos pequenos e medianos, e logo, dentro da mesma contratación, en contratos administrativos puros e duros. Que quero dicir? As administracións públicas, concretamente a administración local, pode realizar unha tipoloxía de contratos que vamos tratar de ver, non someramente. Os contratos poden ser contratos administrativos ou de outro tipo, o intentaremos ver. Pero vamos centrar nos administrativos, porque creo que son os que na práctica poden ser máis interesantes e poden dar máis xogo. Logo trataremos de ver estes temas. Ben, a partir de aquí, bueno, esta é a primeira, bueno, pois a introdución, non? A visión xeral na que trato de centrar a charla, non? Concellos pequenos e medianos e contratos administrativos. Contratos administrativos frente a contratos privados. Que quero decir con isto? Que se collemos a normativa, que, bueno, vou poñer aí que efectivamente, como calquer aspecto que tratades en moitas das vosas charlas sobre formación, ao final todo ten que ter un marco xurídico de referencia, non? Poderíamos poñer aquí unha retaíla de normas, pero eu creo que para centrar as normas principais e para que tamén vos quededes, que seguro que xa as coñecedes de sobra, pero bueno, para que polo menos a xente que ao mellor non ten tanto contacto cas normas xurídicas teña unha ou dúas de referencia, eu quedaríame con, efectivamente, ca norma fundamental no eido da contratación, que sería a Lei 9 de 2017, que creo que, bueno, estades vendo aí na pantalla, que é a Lei de contratos do sector público. E logo hai outra norma de referencia que tamén supoño que coñecedes, que é a Lei de Bases de Réxime Local, non? É unha norma fundamental para os concellos, non? Para a administración local, en xeral. Pensemos concellos, diputacións, pero, bueno, vamos a circunscribir os concellos pequenos e medianos. Puxen tamén aquí a nosa, a Lei de Administración Local de Galicia, pero nin sequera, é dicir, tampouco aporta grandes cousas respecto á lei básica, que é a Lei 7/85. Entón, este sería o aspecto normativo, non? O marco normativo de referencia. A partir de aquí, a primeira das cuestións sería tratar de delimitar que tipos máis, bueno, antes de entrar nos tipos de contratos, quen é o órgano competente para adxudicar un contrato. É dicir, a primeira, digamos, referencia, podemos empezar xa meténdonos en temas puramente xurídicos, sería determinar quen é o órgano competente para contratar na administración, con carácter xeral. Ao mellor todas estas cousas as tedes xa vistas ou supoño que xa vos sonan e tal, pero para ir de máis a menos, imaginémonos que somos todos, pois bueno, temos un cargo público, somos alcaldes en potencia, con o noso bastón de mando, e, claro, a primeira cuestión que temos que delimitar en calquer materia, quen é o órgano competente. Onde están delimitadas esas competencias? A referencia con carácter xeral no eido local a atopamos na Lei de Bases de Réxime Local. Os artigos, bueno, poñovos aí, por se alguén o mellor ten acceso á normativa ou ten de diante no ordenador as leis, pois podedes ver que nos artigos 21 e 22 desa norma se desglosan unha serie de competencias que teñen tanto os órganos unipersonais, neste caso o alcalde, como órganos colexiados, pleno, por exemplo, non? As competencias. Pero dáse a curiosidade que en contratación non están aí. O poño, pois, bueno, para dicir que non están, pero, en realidad, onde se fixan as competencias en materia de contratación é na propia lei de contratos, na disposición adicional segunda. Que nos atopamos aí? Pois nos atopamos unha referencia na que nos din, bueno, nos contratos de administración local, nos contratos, o órgano competente vai a ser ou o alcalde, con carácter xeral, insisto, por iso vos decía ao principio que non vou entrar en peculiaridades de distintos tipos de administracións, porque pensade que a lei se denomina contratos do sector público. Claro, o sector público máis amplio que un concello, que unha diputación.
pero temos que tratar de perfilala. Por eso vos decía eso de centrar o debate nos concellos medianos e pequenos. Bueno, o que di respecto ao órgano competente, o que di a disposición adicional segunda da Lei de Contratos é que a competencia vai a ser ou do alcalde ou do pleno da corporación. Estamos falando de adxudicar un contrato con carácter xeral. Isto o fai en base a tres criterios, a tres puntos. Se o contrato supera o 10% dos recursos ordinarios do presuposto ou ten un valor estimado de máis de 6 millóns de euros, ou ben supera os 4 anos de duración, a competencia do pleno. Se vos fixades, pensar en valor estimado de 6 millóns de euros. Un concello mediano pequeno, os contratos que fai superiores a 6 millóns de euros son cero. De feito, eu na miña vida profesional nunca fixe un contrato de máis de 6 millóns de euros. O que quero decir é que normalmente o órgano competente é o alcalde. Non? Estamos falando das adxudicacións. Isto, bueno, cun carácter un pouco introductorio e para saber un pouco onde nos movemos con todo o que vamos ver agora, non? Procedementos, fases de contratación, tipos de contratos, etc. Ben, a partir de aquí, o que nos preguntamos é, pois, bueno, seguindo a estrutura do índice da Lei 9/2017, que ademais ten un índice que está moi sistemático, o sea, é moi clariño. A verdade que é unha lei, moitas veces, cando nós temos que manexar unha lei, eu vou aos índices, e en función de como este ese índice, xa che dá unha referencia da claridade que ten a lei. En este caso, sí que é un índice moi sistemático. E, de feito, a charla a teño organizada en función dese índice. Porque primeiro que fai esta norma, non, que é a norma de referencia, a Lei 9/2017, o primeiro que fai é definir os tipos de contratos. Onde quero ir é que, con carácter xeral, isto, bueno, todos o ides saber e coñecer, os contratos que realiza unha administración pública, pois, bueno, son contratos administrativos, esa dicotomía que falaba ao principio, é dicir, contratos administrativos frente a contratos privados. Unha administración pública, un concello, pode facer contratos administrativos, que serían os típicos, as obras, os servizos, os suministros. Vamos deixar para máis adiante a concesión de obras e de servicios públicos, pero se pensamos neste tipo de contratos, pois, bueno, a obra pois non deixa de ser, está definida, se colledes a lei, artigo 13 da lei 9/2017, pois o define, non? Pois como un conxunto de traballos de construción, enxeñería civil, que ten unha función económica e técnica, bueno, o que comúnmente coñecemos como unha obra. Un servizo, pois pensemos tamén nos servizos, por exemplo, un concello necesita contratar o servizo de limpeza dos seus edificios públicos, por exemplo, non? Un suministro, pois igualmente, é dicir, a cantidad de contratos de suministros son moi variados. Nós, por exemplo, temos ahora enriba da mesa a contratación do suministro de pellets, porque hai unhas caldeiras de pellets para o tema da calefacción, pois, bueno, é o típico contrato de suministro. Tamén, dentro do que sería, vamos velo aquí, a lei establece unha definición concreta deste tipo de contratos, para que vexades un pouco ata que punto de profundidade chega a lei 9/2017, porque incorpora nos seus anexos pois un vocabulario no que se definen que actos se consideran contratos de obras, que cousas se consideran contratos de suministros, etc. O poño aquí simplemente por curiosidade, non? Porque, bueno, isto sería entrarse demasiado en cuestións máis específicas, pero, bueno, se alguén ten curiosidade, pois colledes a lei e nos anexos incluso chega a repetir, isto ven de Europa, é unha normativa europea, pero, bueno, ven a repetir o que sería que tipo de cousas son obra. Parece unha cuestión así un pouco tal, pero sí que é certo, cando estás no día a día, ás veces preséntanse casos no que non tes moi claro se estás ante un contrato de obra ou estás ante outra cousa. Pero, bueno, aí aparecen definidas e clasificadas. Logo falaba tamén, dentro do que era a primeira clasificación de obras, servizos, suministros e as concesións, famosas concesións, non? Unha concesión de obras
ou unha concesión de servicios públicos sería outro tipo de contrato administrativo, non? Outro tipo de contrato administrativo. Estes contratos, no caso, eu creo que son tamén moi coñecidos, non? De feito, hai moito debate, últimamente hai moito debate público sobre as famosas concesións. A concesión de obra non deixa de ser un contrato de obra que ten unha peculiaridade, que é que estou mirando agora porque eu perdo moito o fío e non me quero pasar, porque senón ides estar aquí aguantándome hasta as 9. Entón, o contrato de concesión de obra ten a peculiaridade que o Concello está adxudicando a execución dunha obra, pero que conleva a explotación de dita obra. Por lo tanto, ten que ser algo que sexa susceptible de explotación económica. Que quero decir con isto? Cun exemplo creo que todos o vamos a entender. Un parking público. Os concellos moitas veces non teñen suficiente capacidade financiera para facer un parking público. Por exemplo, estamos aí sentados, temos que decir, bueno, temos necesidade de zonas de aparcamento, vamos a facer un parking público. Canto costa? Tantos millóns. Non temos esa capacidade económica. Entón, acudes a este tipo de contratos, concesión de obra pública. Porque quen vai financiar no fondo, isto collido con pinzas, non? É dicir, estamos trasladando a financiación a ese adxudicatario, non? Futuro adxudicatario que vai realizar a obra, o parking, e vai nos explotar. Entón, esa é unha peculiaridade da concesión de obra pública. A característica principal é que o que se denomina risco operacional o asume o adxudicatario. Agora simplemente os presento, non? Mais ou menos o que son os tipos de contratos. A característica principal da concesión de obras é que ese risco operacional o asume o adxudicatario. É dicir, se lle vai ben, vaille ben, se lle vai mal, ten que asumilo. Neste concepto de risco operacional, seguro que todos estades pensando, bueno, non sempre pasa así, non? Porque os adxudicatarios logo son moi ávidos a empezar a decir, tesme que subir as tarifas, todo este debate que moitas veces vedes, está pasando ahora, por exemplo, cas autopistas, non? Ou outro exemplo sería a concesión de servizos públicos. Estes dous contratos son moi complexos xurídicamente e dan lugar a moito debate, non? Tanto xurídico como político, porque a concesión de servizos públicos, se pensades, o exemplo máis claro é a famosa concesión de auga, de saneamento e abastecemento de auga. Ese é un exemplo de contrato de concesión de servizo público, é dicir, un contrato administrativo. Que pasa? Pensando nese servicio, no servizo de abastecemento e de saneamento de auga, pois atopamos que unha empresa adxudicataria desa concesión asume a prestación dun servizo e asume o risco operacional dese servicio, non? Se pensamos neste debate que supoño que todos coñecedes, non? De asumimos directamente a xestión da auga ou a levamos a un terceiro, facemos unha concesión. Nos últimos anos falouse moito desto moitos concellos, e de feito síguese falando. Pois, bueno, aí está o debate. Xestión directa polo propio concello ou contrato administrativo mediante o procedimento correspondente. Bueno, isto só para presentalos. Os principais contratos, obras, servizos, suministros, concesión de obras e servizos públicos. Concesión de obras e servizos públicos son os máis, como vos trataba de explicar, os máis problemáticos, os que ao final na práctica sempre xeran moita discusión cos adxudicatarios, porque eles pretenden que ese risco operacional non o asuman. E cando chegan as subidas en función de como queda articulado esa concesión ou as indemnizacións que solicitan, bueno, é un tema complexo, é moi interesante, pero obviamente teria que ser obxecto de outra clase, non? O sea, de outra charla, de outro espacio, non? Ben, a partir de aquí, non sei se fun un pouco claro, se fun moi rápido, pero a idea é centrar que estamos en concellos pequenos e medianos, que temos uns órganos ben unipersoais ou ben colexiados que van a ser os competentes para adxudicar unha serie de contratos, que esas administracións, especificamente a local, poden desenvolver contratos administrativos, contratos privados e outra serie de contratos, e para iso van a desarrollar un procedimento. Agora, vámonos meter
creo que estou máis ou menos ben de tempo, vamos a tratar de ver someramente dúas cuestións. Unhas son o que son as fases da contratación, non? 4 fases básicas na contratación, e outra cousa, o procedemento que se sigue para contratar. Quedoume pendente, porque, bueno, antes falei, dime conta agora que deixei así medio, creo que non expliquei moi ben o tema de contratos administrativos frente a outro tipo de contratos. Simplemente vou vos comentar que a Lei 9/2017, como o seu título pon, é de contratos do sector público. Ben, o sector público, a administración pública, neste caso a administración local, pode facer contratos administrativos, os que acabamos de ver, obras, servicios, suministros, pode facer contratos privados. Ben, estes contratos privados, un exemplo típico son os servicios financeiros. Nos vamos a contratar unha operación financiera e xurídicamente non é un contrato administrativo, é un contrato privado que realiza unha administración pública, que é distinto. A xente que manexa o mellor pois a terminoloxía xurídica con máis tal, sabe perfecta, o sea, bueno, todos sabedes do que estou falando, é dicir, a administración pública pode facer contratos administrativos, contratos privados, operacións financeiras, a creación artística e literaria. Ese contrato, que conleve unha creación artística ou literaria, é un contrato privado. O fai a administración, pero é privado. Que quero dicir con isto? Que se suxeita a normas de dereito privado, non a Lei 9/2017. Non sei se quedou isto moi claro, pero, bueno, por exemplo, podese suxeitar ao Código Civil, ao Código Mercantil, no caso das operacións financeiras, etc. O sea, unha serie, outras normas privadas. E logo, incluso, tamén hai outros contratos que celebra a administración pública que están suxeitos á legislación patrimonial. Por iso quería delimitar ben do que falar hoxe. Eu creo que é máis práctico falar de contratos administrativos suxeitos á Lei 9/2017. Pensade, por exemplo, no quiosco que temos todos na nosa plaza, nunha plaza pública. Eso é unha ocupación de un dominio público. Está suxeito á legislación patrimonial, que non é a Lei 9/2017 da que estamos falando, pero é un contrato. É unha concesión dun dominio público cunha serie de características onde unha persona, bueno, se coloca un quiosco, está ocupando ese tal. Bueno, é máis que nada para que vexades que non todo é contrato administrativo, non? Dentro do que son as administracións públicas. Ben, bueno, sigo que senón me enrollo moito. Fase ese procedimento. Sí? Hola? Non sei se alguén me quere... Bueno. Non, sigue, porfa. Vale. Entón, estamos falando do que son as fases, non? É dicir, vamos a entrar no que serían 4 grandes fases de contratación, da contratación. Son fases tamén moi lóxicas, non? É dicir, porque temos que pensar que ao final, pois ese alcalde, que xa sabemos que é o competente para facer un contrato, ao final ten que facer un expediente administrativo. Obviamente, isto é unha cuestión de burocracia, de seguridade xurídica tamén, pero, bueno, temos que facer un expediente. Eses expedientes de contratación pasan por 4 fases: preparación, adxudicación, efectos extinción, máis ou menos, a terceira, efectos execución, que sería a execución do contrato, e a extinción. Da preparación, bueno, vamos a falar, porque evidentemente aí é onde ímos a topar os principais documentos administrativos nos que se va a sustentar a adxudicación. E logo vamos ver a adxudicación porque, bueno, é onde está o meollo da cuestión, non? É dicir, ao final, adxudicar os contratos, todo ese proceso de adxudicación, pois é, ao mellor é o máis interesante. Pero, bueno, respecto da preparación, comentar que, bueno, pois efectivamente, cando os funcionarios pertinentes e tal póñense a traballar nun expediente de contratación administrativa, o primeiro é inicialo cos documentos. Isto é aplicable a todos os contratos que acabamos de falar. Pensemos nunha obra. Vamos facer un pabillón de deportes. Vamos a contratar o suministro de pellets. Vamos a contratar o servicio da limpeza dos edificios municipais. Un servizo, outro servizo, outro suministro. Pasa por estas 4 fases. Que integra a fase de preparación? Primeiro, hai que motivalo no expediente. O inicio deste contrato motívase. E como se motiva? Bueno, a lei o que plantexa é dicir, bueno, hai que definir a natureza e a extensión do contrato. Bueno,
cuestións un pouco burocráticas. Definir o contrato, a natureza, a extensión. Fala de idoneidade. Concretamente, utiliza o término de idoneidade, é dicir, que o contrato ten que ser necesario e idóneo. Necesario para as finalidades que ti queres cumprir ou que queres cubrir, e idóneo no sentido de que non teñas unha alternativa millor para facelo. Logo, nesta fase de preparación tamén defínense moitos aspectos. Por exemplo, o obxecto do contrato. Isto pode parecer bastante lóxico, pero, bueno, é moi importante. Definir o obxecto que queres contratar ben é moi importante. Pensemos en que a lei o que che está dicindo é, mira, se queres facer unha obra, se queres facer un suministro, se queres definir un servizo, tes que definilo moi ben nesta fase preparatoria para que os licitadores que se queiran presentar teñan claro o que realmente van contratar, non? Pero logo ten outra doble vertiente, que é a famosa non división do obxecto do contrato. Seguro que escoitastes falar deste tema, é dicir, o obxecto do contrato ten que estar definido como unha unidade funcional. De feito, utiliza unha expresión, a legislación, a Lei 9/2017 creo que tamén a recolla. A anterior, que é a que teño máis na cabeza, digamos, no sentido de que foi as que estudiamos, fala de ser susceptible de entrega ao uso público. A finalidade desto é que non haxa unha división do obxecto do contrato. Por qué? Porque vamos ver agora nos procedementos que os procedementos, canto máis caro sexa o contrato, máis complexidades teñen eses procedementos. Obvio, non é o mesmo un contrato de 60.000 euros nunha obra que un contrato de 300.000, de 800 e tal. Se nos dividimos o obxecto do contrato, pensemos na Casa da Cultura, vamos facer a Casa da Cultura, vale, vou facer só o primeiro piso. Non. Eso non é, é dicir, non é posible legalmente. Ti tens que definir o teu obxecto, e o teu obxecto ten que ser susceptible de entrega ao uso público. Isto é así. E a finalidade, sobre todo, é eso, non dividir o obxecto do contrato coa finalidade de vulnerar as normas de publicidade nos procedementos, etc. Non? Bueno, cuestións que están, de alguma maneira, definidas nesta fase preparatoria. Nesta fase preparatoria, para que vos fagades unha idea, pois tamén na documentación administrativa que integra o expediente, pois tense que definir o procedemento de elección, o sea, de licitación, tense que elexir o procedemento. Veremos agora os tipos de procedimentos. Teñense que definir unhas cuestións como, por exemplo, o prezo do contrato. No tocante ao prezo, sí que vou comentar unha cousa, porque na legislación, se vos colledes a lei de contratos, ides ver que fala de distintos términos. Prezo do contrato, valor estimado, presuposto base de licitación. Bueno, en realidad, eu me quedaría co concepto de valor estimado. O valor estimado é o prezo sen o IBE. Imaginemos un contrato de 100.000 euros, 21 de imposto de valor engadido, 121.000. O valor de referencia ten que ser 100.000. Pero, bueno, máis que nada porque os ides a topar na legislación, se lle botades unha lectura, é importante saber onde estamos, porque o valor estimado vai a ser o determinante para elexir o procedemento. Entón, valor estimado frente a presuposto base de licitación, que é o valor estimado máis o IBE, é dicir, o precio final, en definitiva. Bueno, é unha cuestión un pouco para aclarar por se os vedes na legislación. E logo outra cousa, por exemplo, que queda tamén prefixada nesta fase preparatoria é o prazo. Pensemos que todo isto, pensade que está en documentación administrativa, nesta fase de preparación. Un documento administrativo, unha providencia de inicio de alcaldía ou unha memoria previa á contratación na que se definen estes parámetros. E logo temos o prazo, como outro elemento comúnmente coñecido, é dicir, prazo, pois hai que concretalo. Prazo de execución da obra, 3 meses. Bueno, pois ten que estar prefixado. É importante, parece tamén unha cuestión así un pouco baladí, que non vai, pero é importante. Por qué? Porque ese prazo, obviamente, vai a marcar cousas, ten incidencia posteriormente no expediente. Imaginémonos que se incumpre. Haberá que ver por quen se incumpre. Causas imputables ao adxudicatario, causas imputables ao administrador, a administración. Entón, é importante. E logo, por outra cuestión,
O prazo tamén marca, como vimos ao principio, por eso quixen presentarvos o tema das competencias, o sea, de quen era o competente, o prazo é importante porque tamén influye na competencia, o sea, no órgano competente para axudicar. Pensemos nun servicio. Si queremos axudicar un servicio por 3 anos, vamos a axudicar o servicio de limpeza dos edificios públicos e queremos facelo por 3 anos, ou queremos facelo por 2 anos máis 2 de prórroga. Son previsións que teñen que estar na normativa administrativa. Ben, este plazo, se supera os 4 anos, que falábamos ao principio, bueno, recordade, 10%, 6 millóns, 4 anos. Se supera os 4 anos, a competencia do pleno. O órgano que ten que adxudicar ese contrato é o pleno. Hai bastante diferencia en que sexa un pleno a que sexa un alcalde. Órgano unipersonal, órgano colexiado, cas súas maiorías, etc. Bueno, prezo e prazo. Bien. Todas estas cuestións, nesta fase inicial, recóllense nun documento, primeiro presenteinas así, grosso modo. Onde se recollen? Nos famosos pregos de cláusulas, que ao mellor son documentos que sí que vos sonan, non? É dicir, bueno, esta sería a diapositiva da fase da preparación, como vedes, pois definir a natureza e extensión, a necesidade e idoneidade do contrato, totalidade do obxecto a contratar, non fraccionamento dese obxecto que queres contratar, prezo e prazo, non? Pero todo isto recóllese no que falábamos, non? Nos pregos. Eu creo que estes documentos creo que vos poden sonar, non? É dicir, todos os contratos, ao final, nesta fase de preparación, requiren dun documento administrativo que ademais, obviamente moi importante, porque é o que se vai a publicar, non? Volvemos ao inicio, pensamos, somos os alcaldes, vamos a contratar unha obra, temos xa preparado o expediente na fase de preparación, definimos todos estes parámetros, elaboramos os pregos. Ben, estes pregos de cláusulas, vámonos centrar nestes dous que supoño que estades vendo na pantalla, porque pode haber pregos de cláusulas xerais, pero bueno, vamos centrarnos no prego de cláusulas administrativas particulares, que é un documento administrativo, e o prego de prescricións técnicas, outro documento administrativo. Ben, o de cláusulas administrativas recolle, basicamente, todo o que acabamos de falar. É dicir, a definición do que quero contratar, o procedimento que acabo de elexir, que veremos agora o procedimento, os distintos procedementos que hai, recolle, en definitiva, dereitos e obrigas das partes, dereitos e obrigas de administración, dereitos e obrigas dos licitadores e do futuro adxudicatario. Pensemos que recolle, por exemplo, os criterios en base aos cuales eu vou adxudicar, bueno, o órgano competente vai adxudicar o contrato. Por exemplo, pensemos nesa obra. Creo que vou ben de tempo, entonces podemos deternos un pouquiño máis nos pregos, porque o prego sí que é certo que é un documento fundamental na contratación. Pensemos nunha obra. Vamos a adxudicar unha obra utilizando criterios, imaginémonos un solo criterio, o prezo. Eu quero que me fagan baixas no prezo, porque quero que me saia un poquinho máis económico, e o criterio de adxudicación é o prezo. O poño nos pregos de cláusulas administrativas. Quero que sexa o prezo máis o prazo. Por exemplo, quero que me saia un pouco barato, pero quero que me fagan rápido. Eses son os criterios que o órgano competente decide incluir nos pregos de cláusulas para adxudicar un contrato de obras. O mesmo no resto, suministros. Bueno, pois pensemos que queremos un suministro dunha calidade determinada, uns pellets, pero quero pois darlle o que me dé o mellor precio e o mellor pois unha calidad superior. Bueno, estes son os criterios da adxudicación. Teñen que estar, obviamente, definidos, moi ben definidos, para evitar malas interpretacións ou que che impugnen os pregos, teñen que estar definidos nestes pregos. Fago referencia aos pregos de cláusula, hai moita máis, obviamente teñen máis contido, pero bueno, eu creo que logo ao longo do procedimento do que sería a adxudicación vamos volver sobre os pregos, entonces, bueno, agora simplemente comentar estas cuestións. Os pregos de prescricións técnicas tamén é outro documento que integra o expediente nesta fase de preparación que, como o seu nome indica, pois define as cuestións máis técnicas. Pensemos nunha obra. Bueno, nunha obra, obviamente, vai haber tamén un proxecto de obra, pero hai unhas prescricións técnicas que definen no caso da obra, por exemplo, todos os aspectos técnicos da obra. Pensemos, por exemplo, que ademais eso é
bueno, un tema moi técnico, non? Ni sei que, o sea, eu, dende logo, non teño coñecementos técnicos de edificación para definir estes parámetros técnicos. O que se fai é constatar que existe un prego técnico firmado por un técnico. Calidades, imaginade calidades do formigón ou calidades de tal, ou, bueno, estruturas, isto ben definido técnicamente. A obra é máis complexa. Pensemos nun servicio. Se pensamos nun servicio, o prego de prescripcións técnicas define como eu quero que se preste ese servicio. Por exemplo, o servicio de limpeza que estábamos aludindo, podo querer eu como alcalde que a limpeza da miña guardería sexa, pois, evidentemente, distinta á limpeza da casa do Concello. É obvio, non? Imaginadevos agora co coronavirus, pois, tes que precisar técnicamente, incluso, dende que tipo de material de limpeza queres que utilice o futuro adxudicatario, non? É dicir, estas cousas defínense no prego de prescripcións técnicas. Vale, bueno, isto sería a fase de, digamos, de preparación, non? Temos preparado o contrato, fixemos os pregos, os temos redactados, temos incorporado tamén o certificado de existencia de crédito, xa me olvidaba, basta que sexa eu interventor para que me olvide dese documento, é dicir, certificación de existencia de crédito, porque, bueno, é un documento que obviamente ten que integrar ese expediente, non? Para acreditar que tes crédito para facer ese contrato, senón é nulo de pleno dereito, de feito, bueno, é un requisito imprescindible, pero, bueno, a partir de aquí entraríamos na segunda fase. Bueno, creo que fui un pouco rápido, pero, bueno, deixo cousas, pero vamos a ver se temos polo menos unha visión xeral do que sería o procedimento de contratación. Entraríamos na fase da adxudicación. Claro, a adxudicación é onde está, por decirlo de alguna forma, o meollo da cuestión, non? O sea, aí están os licitadores, aí están, pois, bueno, analizando os criterios, e claro, a cuestión está en que ten que estar todo moi ben definido para que na adxudicación non haxa malos entendidos, por decirlo de alguma maneira. A fase da adxudicación é unha fase trascendental no que é a contratación, non? Entón, esta fase da adxudicación vai a depender do procedemento que se elixira pois, na fase anterior de preparación, non? Que decidimos? Sacar isto por procedimento aberto para que haxa unha multiplicidade de empresarios, licitadores? Vamos sacalo por procedimento restringido? Vamos sacalo por a contratación menor? A famosa contratación directa, que moitas veces se fala, moitas veces se escoita máis ben, non, que aquí os contratos van a dedo. Bueno, esa expresión creo que recolle o que é o contrato menor. Por iso eu, de feito, bueno, polo meu reloxo son as 8:12, non estou xa estou fatal de tempo, pero, bueno, vou... Xermán, eu vou seguir falando, se ves que me empezo a pasar, pois me das un toque. Tómate o tempo que necesites, vamos ben de tempo e non hai presa. Dalle como necesites ti. Vale. Bueno, entón, sobre o contrato menor sí que merece a pena pararse un pouco, pero vou non deixar, en principio, para o final dos procedementos, porque ten unhas, sobre todo por a problemática local que hai cos contratos menores, pero cando os coitades falar, non, aquí os contratos van a dedo, a maior parte de veces estánse referindo a isto, a contratación menor. Pero, bueno, nos vamos a empezar, e voume estender un pouco máis no procedimento aberto. Antes desta lei da 9/2017, existía basicamente o procedimento aberto, negociado e o contrato menor. Había outras tipoloxías, pero na práctica, e sobre todo por ser sistemático nesta charla e que vos queredes, porque se empezamos a falar de subasta electrónica, de procedimento restringido, non sei que, ao final non vos quedades, supoño, bueno, que é difícil quedarse con algún, e sempre penso, bueno, pois quedémonos polo menos cos que na práctica son os que se aplican, sobre todo en concellos medianos e pequenos, non? Regulación armonizada. Pois eu non, na miña vida profesional, non fixen un contrato de regulación armonizada porque son de millóns de euros, e que requiere incluso publicacións no Diario Oficial das Comunidades Europeas, no 12. Pois non. Bueno, entón, aberto, sí. O procedimento aberto, vámonos centrar no aberto, nas súas vertientes, que veremos agora, simplificado e simplificado abreviado, simplemente definir o restringido,
que o seu nome indica xa, restrinxe a posibilidade de licitación, de licitadores, e a contratación menor. No procedimento aberto, se alguén ten o mellor a legislación de diante, pois pode seguir, porque ademais é moi tamén moi clariña, o artigo 156 da lei é moi clariño. Basicamente pensade en que todo empresario pode presentar unha licitación, o sea, pode presentarse coas súas propostas a esta licitación. Claro, cando digo todo empresario, obviamente todo empresario que reúna os requisitos que previamente acabamos de fixar no prego de cláusulas administrativas e que reúna as condicións que acabamos de fixar no prego de cláusulas administrativas e, polo tanto, na fase de preparación. E que quero dicir con que reúna as características? Que, pois que ten que ter unha capacidade, unha solvencia, ten que ter unha solvencia económico, financiera, técnica, profesional. En definitiva, que poida facer ese contrato. É dicir, obviamente, pois unha mercería non se vai presentar un contrato de obras nun concello, porque non pode. Bueno, un exemplo un pouco tosco, pero o que pasa é que aquí sí que hai unha cousa importante, no que neste procedimento aberto con carácter xeral. Antes, agora na contratación existe o que se denomina declaración responsable, que mellor tamén vos sona moito. A declaración responsable é un documento, un folio, unha páxina, na que o empresario declara responsablemente que cumpre os requisitos. Ollo, estamos falando de requisitos, non de criterios da adxudicación, de requisitos. Entón, antes, que de feito eu o vivín, era un suplicio, cando se presentaba nun procedimento aberto, había un procedimento aberto, eu me teño encontrado con procedementos abertos con 20 licitadores, e tiñas que ver que tiñan capacidade e solvencia cada un deles, vale? Imaginadevos, escritura de Constitución, os estatutos, ten que estar definido que o seu obxecto social é a construción civil, non sei que, non sei quanto. Eso de todos os licitadores que se presentan. Solvencia económico, financiera, técnica, profesional, informes bancarios, obras que tiñan feito certificación sobre obras que fixeran esas empresas, non? Para acreditar que son solventes técnicamente, non? Que xa fixeron obras desas cuantías. Todo isto, claro, levaba que unha licitación na fase da adxudicación estiveras non unha mañá, senón varios días, o sea, varias mañás de varios días. Porque eu recordo unha de 25 empresas. Eso é unha locura. Bueno, o digo un pouco para que para que vos quede que todo isto a día de hoxe sustitúese por o que se denomina a declaración responsable. Ten certa lógica. É dicir, os licitadores din, declaro responsablemente que cumpro os requisitos. Entre eles, pois todos os que estamos falando, teño a capacidade técnica, a capacidade económica, financiera, non estou incurso en prohibicións para contratar, creo que isto tamén o mellor vos sona, é dicir, as empresas poden incurrir en prohibicións de contratar. Imaginémonos que vulneraron a legislación laboral ou a legislación de contratos, esta propia lei, foron sancionados ca prohibición de contratar ca administración pública. Bueno, pois este é un requisito que se lles pide, que digan, oiga, está incurso na prohibición en algunha das causas de prohibición de contratar? Non. Pois con que o diga é suficiente. Ben, bueno, suficiente nesta fase, logo xa veremos as consecuencias que ten isto, non? Pero esta é a idea, non? Vale, entón, temos, no procedimento aberto temos estas peculiaridades, non? Preséntase calquer, digamos, empresario con estas cuestións e presenta isto o presenta nun sobre. É dicir, vamos a intentar volver a retomar ese pabellón que queríamos facer. Fixemos os pregos, fixemos tal, publicamos no perfil de contratante, non me metí nas publicacións porque, bueno, é algo tamén bastante, moitas veces, decir, bueno, pues apróbanse os pregos de cláusulas, eses pregos podense publicar no boletín oficial da provincia, pero hoxe con todo este tema da administración electrónica céntrase no perfil do contratante, que non é outra cousa que a páxina web do Concello, cunha serie de condicións técnicas e de requisitos técnicos para que os licitadores entren aí e vexan as publicacións da contratación dese Concello, non? Entón, o publicamos, os empresarios preparan a documentación e a presentan tamén, ven en papel, porque, bueno, a realidade é que moitos siguen funcionando en papel, ou ven en arquivos electrónicos.
Vale? Entón, aquí estaríamos, dentro do punto de vista dos requisitos, no que poderíamos denominar sobre A. Antes, de feito, chamabas así, sobre A, B e C. Pois o sobre A, o empresario mete os documentos administrativos que acreditan todo o que acabamos de falar, capacidade, solvencia, non estou incurso en prohibidos de contactar, etc., etc., e o presenta. Nun sobre distinto, presenta o que se denominan os criterios de adxudicación, que tamén están naqueles pregos que acabamos de falar antes, non? Na fase de preparación. Os criterios, como todos coñecedes, son pois o que falábamos antes do prezo e do plazo, é dicir, en base a que eu vou adxudicar o meu contrato. No procedemento aberto, pois isto aplícase a todos os procedementos. O empresario colle e di, vale, sobre B, arquivo electrónico, independente, non poden ir nos mesmos arquivos, de feito, cada un deles ábrese de xeito específico, non vou entrar en temas técnicos porque, bueno, nin eu sei, pero sei que eses arquivos electrónicos ábrense deixando un rexistro, e de feito non podes abrir, a plataforma xa te impide abrir un segundo arquivo cando non abriches o primeiro, non? Pero, bueno, criterios. Segundo o sobre, o arquivo electrónico, criterios de adxudicación. Vale. Os criterios de adxudicación basicamente poden ser de dous tipos. Aqueles que implican un xuicio de valor, é dicir, alguén ten que facer un razonamento subxetivo, polo tanto, sobre eses criterios. Ou ben, criterios obxectivos, nos que non é necesario facer un razonamento. A lei de feito fala de criterios que sexan aplicables mediante fórmulas matemáticas. Pensemos, o prezo, obviamente, é obxectivo. O precio é o precio. Se alguén presenta un precio inferior, é dicir, a baixa, pois, evidentemente, nos pregos xa puxemos, vamos a adxudicalo polo prezo. Imaginémonos ao pabillón, o noso pabillón vamos a adxudicalo polo precio. Vale, onde estamos? Pois nun criterio obxectivo único, non poñemos máis criterios e fixamos o precio. É un criterio que non require xuicio de valor. Entonces, colles, fórmula matemática, se atribúen puntos a ese criterio, en función da baixa, máis puntos, xa tes o licitador adxudicatario. Logo veremos o tema das baixas temerarias, pero, bueno, é máis que nada para, bueno, ir entendendo un pouco o que se está facendo nesta fase, non? Que se faría na fase de adxudicación, cando xa empezas a abrir eses arquivos. Se houvese criterios que requiren xuicio de valor xunto con criterios que non requiren xuicio de valor e que son automáticos, aquí a lei exixe que primeiro se abran os que requiren xuicio de valor. E isto é lóxico. Por exemplo, pensemos que se pon, estamos nun procedimento aberto, seguimos con o noso pabillón e decimos, bueno, eu quero que dentro dos criterios da adxudicación se recollan criterios de carácter ambiental, que está tamén moi de moda e que se suelen poñer realmente. Ademais destes criterios, quero decir de respecto ao medio ambiente, de emisións de gases, que as empresas cumpran unha serie de normativas, non? Pode dar lugar a xuicios de valor. No caso como segundo criterio, o prezo, que xa sabemos que non dá lugar a un xuicio de valor. Entón, o que che di a lei é, bueno, primeiro, teñen que ir en sobres independentes. Por lo tanto, xa temos tres sobres. O primeiro, administrativo, o sobre A, que lle chamamos, o sobre outro segundo, sobre o arquivo electrónico, onde vai os criterios que necesitan xuicio de valor, e o sobre terceiro, os criterios que se aplican mediante fórmulas matemáticas. A lógica é que o xuicio de valor, é dicir, o técnico que ten que razonar, non se vexa influído por o precio. Pensade, se primeiro sabe o precio, e di, anda, pois mira, levouse, o mellor precio é a empresa X. Bueno, pois o xuicio de valor, podes decir, bueno, pois veña, vamos tirar por aquí. Entón, trata de evitarse eso. Se ti non sabes cales son as proposicións económicas, pois, bueno, faz un xuicio de valor, que, bueno, evidentemente tens que facelo ben, coñezas ou non coñezas o tal, pero, bueno, esa é a idea, non? De evitar que ese xuicio de valor se vexa influído por o precio que presentan os licitadores. Bueno, ben, isto sería un pouco a dinámica da adxudicación no procedemento aberto. Como vedes aí vos poño
procedemento aberto, simplificado ou simplificado abreviado. Simplemente comentarvos, porque, bueno, claro, que o tempo pasa, eu, a verdad que xa sabía que iba a ser imposible en chegar a todo isto, porque, sobre todo porque na parte final sí que vos quero falar de, na última parte tratei de meter unhas reflexións de como a contratación afecta o noso entorno, afecta a nosa, socialmente, ten máis alá de unha cuestión xurídica, burocrática e de normas, é unha cuestión moi vital e moi política. E a min esa fase sí que, esa parte sí que me gustaría polo menos deixar o debate aberto e a ver se chego con certo tempo. A cuestión é que o aberto pode ser simplificado ou simplificado abreviado. Que o que permite a lei? A lei o que permite é reducir plazos. Reducir plazos e de alguma maneira facer os trámites máis rápidos. Para que nos fagamos unha idea, porque eu creo que é o interesante. O simplificado, o sea, aberto, simplificado, ten que ser para obras, é dicir, podemos acudir a ese procedimento se as obras son inferiores a 2 millóns de euros. Imaginade, 2 millóns. É dicir, eu pois tampouco fixen obras de 2 millóns de euros. A realidade é esa, a miña vida profesional tiven de 1 millón, sí, pero de 2 millóns non. É dicir, non acudín, non tiña por que acudir. Oye, non quere decir que non poida utilizar o procedimento aberto. De feito, utilízase, pero polas cuantías, non? Son cuantías moi importantes. Procedimento simplificado, 2 millóns, no caso de obras. No caso de servizos e suministros, 139.000 euros. É dicir, se non superas eso, podes acudir a estes trámites simplificados. Bueno, isto é un pouco para que vexades un pouco as alternativas que nos dá a legislación. Simplificado abreviado, aínda máis abreviado, aínda máis. Que cousas nos permite un simplificado abreviado? Pois, por exemplo, os anuncios de licitación son moito máis rápidos, dáselle menos tempo, aunque é suficiente, aos empresarios para que presenten as súas licitacións, non se lle pide garantía definitiva. Por exemplo, bueno, a garantía, mira, doume conta agora que non a mencionamos antes, pero a garantía que ten que presentar un licitador tamén forma parte deses temas que se tratan nos pregos de cláusulas, non? Que falábamos ao principio. Os licitadores teñan que presentar garantía provisional, que agora xa non se pide. A provisional xa non se pide. Garantía definitiva, terá que presentar unha garantía definitiva do 5% do precio de licitación. Bueno, estas cousas están nos pregos. Pois no simplificado abreviado, que se coñece como simplificadísimo, non sempre falamos o simplificado ou o simplificadísimo. Bueno, pois, para que vos fagades unha idea, as cuantías que permiten acudir a este procedimento son moito máis pequenas. En obras, 80.000, o tiña apuntado por aquí porque xa ni me acordo, e 60.000 en suministros, servicios. Fixadevos que son importantes, o sea, aínda así podes facer moito, non? Por procedimento aberto, simplificado, abreviado. Un suministro de 60.000 euros, bueno, é un suministro bastante importante. Quero dicir, que poderías acudir a este simplificado abreviado. Bueno, non me vou a estender, eu creo que moito máis, porque no tema do procedimento aberto, porque senón se me vai. O procedimento restringido, outro procedimento. Pensade no mesmo, xa fixemos a preparación, fixemos todos eses documentos administrativos, e eleximos o restringido. O restringido ten a peculiaridade de que o órgano competente pode restringir o número de participantes. É curioso. Por iso a lei o delimita para determinados tipos de contratos. Non todo pode ir por restringido. De feito, incluso fixa que como mínimo teñen que ser 5 licitados. Pódese poñer, hai un mínimo e pódese poñer un máximo, non? De xente que pode presentarse a esta licitación. De feito, no restringido incluso hai unha invitación previa. É dicir, é o órgano competente que invita a unha serie de empresarios e preparádeme unha proposta, preparádeme unhas propostas para a adxudicación por procedimento restringido deste tipo de contratos. Son contratos moi peculiares, é dicir, por iso non é, o non ser a regla xeral, o non ser o normal, o típico, pois bueno, non vamos a entrar nunha charla destas características a profundizar nel. Sí que vou entrar na contratación menor, porque a contratación menor, ese famoso contrato a dedo, aquí danse todo a dedo. Bueno, vamos a ver en que consiste este contrato menor. O contrato menor ten unha peculiaridade nas ofertas. E por que ten unha peculiaridade nas ofertas? Porque en realidad non hai oferta. É dicir, o contrato menor
é un contrato moi, como se di, é moi sinxelo, pero é tremendamente perigoso. Para mí como profesional, de feito, a maior parte dos problemas que eu teño en contratación son consecuencia do contrato menor. Por qué? Porque hai un vicio moi extendido na administración de utilizar o contrato menor para todo, para todo. E non é así, non se pode. É dicir, o contrato menor ten unhas características moi específicas. Aquí o temos. O contrato menor ben definido na lei, no artigo 118 da Lei de Contratos. É o único que lle puxe un artigo porque merece a pena. É dicir, cando nós estamos aí sentados como alcaldes co bastón de mando e queremos facer unha obra. Na obra é máis fácil, incluso hasta é máis fácil, porque, bueno, a obra, 40.000 euros en obra, se está por riba de 40.000, non podes. É dicir, vedes aí, definidos por cuantía. Se a obra supera os 40.000 euros, valor estimado non incluindo o IBE, se o supera non podes acudir á figura do contrato menor. As pequenas obras que vedes moitas veces, ves aí a xente bacheando, cousas de 1.000, de 3.000 euros, fanse por contratos menores. Ben, pero que non se pode... Nas obras normalmente non suele haber problema, porque as obras, pois bueno, insisto, utilízase moito o abreviado simplificadísimo porque é moi sinxelo, aí facilitaron moito, a legislación facilitou moito a tramitación. Pero onde está o problema é nos outros, nos servizos e nos suministros. Un servizo, para empezar, o límite está nos 15.000 euros. Todo servizo ou suministro que supere os 15.000 euros non pode utilizar o contrato menor. O contrato menor é simplemente, para que non o dixen, claro, bueno, é unha proposta. Porque, de feito, a lei fala de certificación de crédito, factura e aprobación. Non se meten todas estas historias da preparación, da motivación, de tal. Eu, por exemplo, insisto en que se faga, insisto en que haxa unha pequena definición ou unha pequena motivación de, no caso do servicio, do que se quere contratar, non? No caso do suministro, igual. Pero pensemos en servicios. Eu teño servicios, para que vos fagades unha idea, que levanse prestando 4 anos seguidos por contrato menor. O que che di a lei é que non pode superar o ano, nin pode ser obxecto de prórroga. Entón, é interesante quedarse con que o contrato menor é excepcional. É algo realmente excepcional, que non se pode abusar da figura do contrato menor para meter aí todo, contratar servicios. Unha escola, eu teño, por exemplo, unha escola de música, coñezo un caso dunha escola de música que está contratada por contrato menor, que facturan mensualmente, non sei, 2.000 euros, xa o superamos, e que están un ano, outro ano, outro ano, outro ano, outro ano, non? Home, a contratación menor aquí é inviable, non é posible, non é posible. Pero bueno, vale, contratación menor, máis ou menos, polo menos queda un pouco enfocada. Joder, que se me foi a... Efectos de extinción. Moi brevemente as últimas fases. Recordo, preparación, axudicación, xa axudicamos a obra, axudicamos o servicio, tal, efectos e extinción. Home, basicamente, os que a lógica xa nos di, é dicir, hai que cumprir realizando a obra, prestando ese servicio, suministrando os pellets, etc. Aquí pode haber problemas, un cumprimento que sexa parcial, cumprimentos defectuosos, bueno, póñense en marcha mecanismos que prevé a legislación para controlar esta execución e que, se hai cumprimentos parciais, adecuar o pago do precio, ou se realmente hai un comportamento que o mellor pode ser doloso por parte do licitador, se impoñan, creo que o vedes aí, as penalidades. Penalidades que, por certo, xa vedes que incluídas nos pregos. Outra cousa, que no seu momento non comentei, pero bueno, é outro elemento administrativo, outro dato administrativo, outra cláusula administrativa que está incluída nos pregos de cláusulas. As penalidades, unha especie de sanción en función dos incumprimentos, non? Tamén se prevé a resolución do contrato, se hai un incumprimento defectuoso, pode chegarse a resolverse o contrato, e logo, pois, bueno, a demora na execución do contrato, se ti queres que o suministro de pellets se faga a principios de mes, quero o meu saco de pellets. Bueno, se ti te demoras como contratista e como axudicatario xa do contrato e non cumples os plazos que eu che poño, pois produces unha demora
na execución, que tamén é sancionable mediante penalidades ou incluso mediante a propia resolución da resolución do contrato. Outro dato da execución, pago do prezo, non me estendo. Hai que pagar o prezo convenido mediante factura, no caso das obras, certificación de obra. E logo xa, na fase final, a recepción do contrato, non? Básicamente o documento esencial aquí sería as actas de recepción. No caso dos contratos de obra existe un documento que se denomina acta de recepción da obra, firmada por o contratista, por o director da obra e por o adxudicatario, tamén firma o interventor, e recibes esa obra. No caso dos suministros, pois o lóxico que haxa un acta de recepción dese suministro, non? Ben, como xa é bastante tarde, e a mí me interesaba, ou bueno, non sei se a vos vos interesa, gustaríame comentar o tema sí? Sí, o tema, esta reflexión final que vos decía, non? É dicir, da responsabilidade social na contratación pública e a contratación, o que é a contratación administrativa como un modo de cambio, un xeito de cambiar a nosa contorna. É dicir, a contratación pública é un elemento, é unha política pública en si mesma que ten un alcance moi potente, moi potente. Eu, de feito, dime conta da trascendencia da contratación pública dende que, bueno, exerzo como interventor e vou pola rúa, vou por os sitios vendo con outra perspectiva as cousas. Por exemplo, un cambio que ademais foi tamén moi debatido e incluso creo que presentaste, o sea, creo que houve moita dinámica por parte de determinados partidos sobre esta historia, que son as famosas cláusulas sociais, é dicir, que nos pregos se puidesen incluir criterios de adxudicación de contido social e medioambiental. Isto antes non existía. De feito, eu recordo un ano en que me pediron que se puxeran como criterios de adxudicación que as empresas tivesen un número X de mulleres traballadoras na empresa, de xente con discapacidade, etc. Bueno, cuestións que, claro, que a mellor a día de hoxe o mellor hasta sorprende, pero antes non era posible, porque non estaba relacionado co xeito do contrato, e non era posible. De feito, facíamos consultas, decíamos, e sempre a resposta era a mesma, non se pode. Se colledes a lei, hoxe en día, a verdade que o tiña preparado por aquí, non sei se o puxen ou non o puxen, pero bueno, hai artigos específicos na legislación de contratos que definen esta posibilidade de incluir nos pregos de cláusulas como criterios de adxudicación estes parámetros medioambientais, sociais, laborais, etc. O sea, non sei, creo que isto é moi interesante, ver como evoluciona. Eu o vivín porque vin a evolución normativa, non? Dende a lei xa anterior a 30 de 2007, o sea, de fai moitos anos, como foi evolucionando neste sentido, incluindo estes temas. Tamén incluso incluindo, que este sí que o puxen, acordeime, o puxen, fixadevos, que hai un artigo que fala da loita contra a corrupción na contratación. Isto non vin, o sea, na miña vida vin unha lei que incluirá un artigo que diga que hai que loitar contra a corrupción. E é xusto a lei de contratos. Quero dicir, non sei se vos dá que pensar, non? Pois hai unha lei, fala de que se terá que loitar porque non haxa conflitos de intereses, bueno, de feito, o tiña por aí que apuntado, porque era un artigo que, bueno, eu volvín agora, gracias a esta charla, sinceramente, porque non lle faz moita historia, ves ali algo relacionado coa corrupción e dis, unha lei de contratos, un artigo da corrupción, no Código Penal, pois pode ter sentido, pero aquí, bueno, total, que hai un sesgo nesta legislación pois con esta finalidade, non? De pensar un pouco máis alá bueno, e ir dando pasos neste sentido, non? Porque, bueno, como podedes pensar, bueno, mira, o teño aquí, o que acabo de encontrar, que é moi curioso, porque fala de adoptar medidas contra el fraude, favoritismo, corrupción, prevenir e detectar, solucionar os conflitos de intereses. Bueno, isto é, non sei, é moi potente, non? É dicir, ti dis, unha lei de contratos. Entón, bueno, incluso fala de entre o personal ao servicio do Concello que traballa na contratación, previr conflitos de interés. É dicir, bueno, polo menos é un paso, está aí, bueno, non sei se é moito ou non, pero é interesante velo, non? É interesante que se poña.
E logo, cando vos decía das cláusulas estas sociais, pois tamén tiña aquí como unha reflexión final, non? Esa responsabilidade social na contratación, non? Esa responsabilidade que eu creo que ten que existir no que son as decisións dos políticos, porque ao final é unha decisión política, non? Incluir ou non incluir como criterios da xudicación este tipo de cláusulas, non? Ou exixirlle os contratistas. De feito, ahora estou lendo literalmente, fala de que cumpran as obrigacións aplicables en materia medioambiental. Imaginadevos antes que non había ningún control de si cumplía ou non cumplía criterios medioambientais. Eu por exemplo, a min gustame ir por aí a pasear o monte e veño desmoralizado porque cada 2 por 3 vexo os cascallos da construción, porque de repente ves por ali todo cheo de tal. Bueno, pois ese é un criterio, é un incumprimento claro da materia, en materia de medioambiental, non? Estás pagando, ademais o Concello paga cando se fai unha obra porque se recollan os cascallos e se leven, bueno, coñecedes ao mellor moito mellor que a min toda esta problemática, non? E, bueno, isto recóllese nesta lei, non? Na lei 9/2017, que tratei de explicar. E, bueno, moi someramente, eu creo que xa me teño que calar, porque que xa é a hora de cenar, casi. Entón, sabíamos que era un compromiso poñerte semejante tarea para tan pouco tempo. Claro, a lei é moi densa. A verdade é que me quedaron moitísimas cousas. Non falamos das mesas de contratación, non falamos, bueno, de moitas cousas. Eu o que intentei presentarvos a lei, intentei ver que tiverades unha visión de como funcionan os concellos pequeniños, pois neste contexto, como se articulan os contratos, o expediente, que ao final é un expediente administrativo, as distintas fases, os procedementos principais, bueno, é unha especie de totum revolutum aí de final, pero bueno, non sei se espero que vos servira, que non vos aburrirades moito, e nada, moitas gracias a vos por aturar esta charla. Moitísimas gracias a ti, Carlos. Se che parece, abrimos 10 minutos para que fagan así 4 ou 5 preguntas de dúbidas sobre o que falamos hoxe, tendo en conta que hoxe foi unha introducción, vale? Como ben comentaba Carlos, que xa aquí públicamente intento convencelo de que nos dé outra charla no seu día un pouquiño máis avanzada das cousas que lle quedaron no tinteiro, que foron moitas e moi interesantes. Vai, adiante, Manuel, por favor. Se me escoita? Sí. Sí, nada, moitas gracias, Carlos, por esta introducción aos contratos do sector público, especialmente as entidades locais. E nada, tiña varias consultas moi técnicas, non as vou comentar aquí, xa teremos ocasión de falalas, pero sí che vou preguntar algunhas, máis que nada, pois, tamén porque eu teño dúbidas, e tamén pois o resto de compañeras que tamén, a respecto do tema de contratación, lle poden xurdir no día a día. A primeira sería, por exemplo, cando os interventores presentades reparos suspensivos e non suspensivos, que responsabilidade legal teñen os alcaldes cando os levantan? Vale, porque sí que é verdade que hai moitas veces que se aproban expedientes de contratación e non teñen aprobada pois unha dotación orzamentaria e se fai posteriormente a aprobación inicial do expediente, incluso da propia licitación. Sei que presentades reparos suspensivos e os alcaldes pois suelen levantalos e despois pois crear esas modificacións orzamentarias para dotar de crédito a esas propostas que se fan. Vale. Despois, a outra, que baremo utilizades para as ofertas económicas anormalmente baixas? O porcentaxe, ou se non é un porcentaxe en que vos basades, porque iso tamén, certo é que moitos concellos as desestiman, porque claro, evidentemente, aí, cando hai pois unha oferta demasiado beneficiosa e se vai por debaixo do valor estimado, pois evidentemente vai haber algunha problemática que se pode presentar con respecto á adxudicación dese contrato. E despois a última, non quero ocuparche moito tempo, nin quitarlle tempo ao resto das compañeiras, falabas, pois eso, dos procedementos de adxudicación dos contratos, se podías facer unha pequena, vamos a dicir, resumen, con respecto ao que sería, bueno, resumen, matización, con respecto ao que sería a tramitación dos contratos, cando é unha tramitación de urxencia e outra de emerxencia, porque parece que moitas veces se confunden ambos términos. E nada máis, moitas gracias, Carlos. Vale, a ti. Vou apuntar porque logo
Sí, mira, vamos a ver. O tema do reparo. Efectivamente, o tema do reparo, como sabedes, o reparo pode ser suspensivo ou non suspensivo, non? Se non é suspensivo, pois, bueno, son observacións que se poden facer máis ou menos. Se é suspensivo, é que o tema xa é, digamos, ten certa trascendencia, porque de feito só se suspende por casos concretos, é dicir, por motivos concretos. Por exemplo, a inexistencia de crédito. É dicir, a inexistencia de crédito, a min, personalmente, eu nunca emití un reparo suspensivo por inexistencia de crédito, porque é algo, bueno, moi difícil de pensar, é dicir, como podes ir adiante se non tes ese crédito. A mí non se me deu, pero sei que se dá, sei que se dá. E logo tratan de susanalo con esas modificacións, efectivamente. Pero mira que curioso, porque fixen unha consulta sobre este mesmo tema, porque eu, claro, doulle moitas voltas a esa responsabilidade. Entón, a miña opinión sempre foi que responsabilidade ten que haber. É dicir, ten que haber no seguinte contexto. O reparo implica unha suspensión do procedimento, unha suspensión, é dicir, o que di o interventor é paremos máquinas, que aquí algo pasa. O que ten que producirse unha vez que se paran as máquinas é que o órgano competente, neste caso, pois pensemos no alcalde, ten dereito, é o procedimento, ten que pedir, en teoría, un informe, o asesoramento a quen sexa, ou a asesoría xurídica, sobre o criterio polo cal o interventor suspendeu o procedimento e emitiu ese reparo suspensivo, porque pode non estar de acordo. É dicir, pode haber un motivo, o que trata de decir a lei é que o criterio do interventor non ten por que predominar. Non ten por que predominar. Pero a suspensión do procedimento é como unha especie de prerrogativa, non é unha prerrogativa, pero bueno, é como unha especie de luz vermella que temos os interventores para decir, oye, no, cuidado que isto é gordo. Entón, suspendemos o procedimento, pero se o alcalde colle e di, pois yo me cojo a mi asesor e le digo, mira, cal é o teu criterio? Porque o interventor di isto, ti que dis? Pode haber un criterio xurídico que avale a postura, digamos, pois neste caso do alcalde. Imaginémonos ese contrato hipotético. Claro, isto é perfectamente posible. Que pasa? Que o alcalde ten que efectivamente resolver, é dicir, señor, eu levanto o reparo do interventor, pero non o levanto porque eu quero, que ese é o problema da práctica. O levanto porque hai un señor, que é pois, o asesor xurídico, ou quen sexa, que di que este outro criterio tamén é válido. Eso sería o normal. O normal. Entón, o lóxico nese contexto é que o alcalde, pois bueno, home, dependendo do que estemos falando, claro, porque os reparos poden ser moi amplios, non? Pero dependendo do que estemos falando, pois bueno, eu tamén teño que defender, mira que non son defensor, bueno, non voume calar, pero quero decir, o alcalde non ten por que saber de cuestións xurídicas. Ten un informe que di A e un informe que di B. E el di, me inclino por el B. Bueno, eu aí non lle vexo maior problema, sinceramente. A pesar de que diga, non, es que o interventor é un cazurro e non ten razón. Vale. Onde eu lle vexo problema, que o 99%, por non decir o 100% dos casos que, dende logo, profesionalmente eu tiven encima da mesa e que creo que temos todos, os interventores, é que o levantan sen ese plan B. O sea, o levantan sen ese informe que diga isto tamén é posible por este outro lado, non? Entón, aí sí que eu lle vexo a responsabilidade, porque realmente ele está asumindo que lo hago, como decía un profesor meu, por la soberanía que me otorga, non sei, non me acordo do chiste, pero tiña un profesor de procesal que decía, isto lo hago porque estoy investido de la soberanía, bueno, unha historia. Entón, ele lo hace porque lo hace, porque ele é quien é e o fai, e tira pa diante, levanta reparo. Eu aí sí que lle vexo responsabilidade, pero vexo responsabilidade que podería incluso non só responsabilidade administrativa, porque a responsabilidade administrativa, sexamos claros, eu bueno, xa levo uns cuantos anos, bueno, levo uns anos aquí metido e a responsabilidade administrativa entra por aquí e sale por ali. Non sirve para nada, sinceramente. É dicir, a responsabilidade é a penal. É realmente importante, é dicir, oi, que che van inhabilitar, que che poden inhabilitar. Xa non digo as outras, falo de inhabilitacións.
eu creo sinceramente que aí sí que, oye, hai que asumir, se ti queres tirar para diante, levantar o reparo, ollo que poderíamos estar falando de responsabilidades penales. Pero bueno, que me enrollo moito. Isto non sei se che contesto co tema do reparo. Vale. Respecto ás ofertas anormalmente baixas, efectivamente, o que pasa é que a lei aí é curiosa, porque hai dúas cousas. Primeiro, efectivamente, a Lei 9/2017 o que te fixa é a lei e o reglamento, uns criterios para que ti determines esas ofertas ou chegues á conclusión de se esas ofertas son anormalmente baixas ou non. Vale? Pero que é o que di? Que para min o máis, bueno, aí onde coxea un pouco, que cando un licitador, un empresario, está en curso nunha baixa temeraria, bueno, baixas temerarias, ora chaman de ofertas anormalmente baixas, bueno, ponse en marcha un procedimento para que o explique, non? Supoño que isto o tedes, bueno, máis ou menos na vosa práctica, veredes que... Entonces, se lle di, mira, explícame estas ofertas, pensemos nos precios, moitas veces iso vai por os propios precios que les presentan nas obras, non? Precios moi baixos, precios dos materiais moi baixos, e claro, é unha cuestión moi técnica. A que ten entón, tes que darlle unha audiencia para que o aclare. E iso onde vai? Vai o técnico, porque obviamente eu non teño nin idea dos precios do formigón, ou de, bueno, non sei, ou da man de obra, é dicir, precios de mercado, que tal. Entón, iso vai o técnico, non? O técnico do Concello. E o técnico do Concello o que ten que argumentar xurídicamente que efectivamente esa explicación que deu o empresario é válida, é admisible, e podería, digamos, podería seguir adiante no proceso de licitación. E, de feito, hai unha cousa curiosa, porque isto, a verdade é que coincidiches en dúas preguntas con cousas que me pasaron recentemente, porque tivemos un caso destes, de dous licitadores, o primeiro e o segundo, o sea, os que quedaron eran, imagínate, 5, 6, 7, e quedaron dous. Pois os dous primeiros incursos en baixa por temeridade. Eu estaba temblando, xa dixe, mi madriña, o primeiro e o segundo, porque, bueno, aceptáronse os dous. O técnico dixo, están perfectamente, digamos, xustificadas. Pero que di a lei, que iso é, de feito, estou pendente de falar co técnico e decirlle, mira, como queres poñer en marcha esta segunda parte da lei, non? Porque che di que tes que facer un seguimento específico desa obra. Si resulta xudicatario un licitador en curso en baixa por temeridade, tes que facer un seguimento para que, primeiro, se cumpla o que presentou e, segundo, e máis importante, que non se vexa dañada a obra. Porque cando falamos de baixas, estamos falando de baixas nos precios, é dicir, o precio baixase porque se baixan as partidas, non sei se me explico. Un presenta formigón clase X a este precio, e o mellor outro pon formigón clase Y a este outro precio. É dicir, porque, bueno, eu aí xa che digo que non é unha cousa que domine moito, a pesar de que ten que estar moi especificado no proxecto técnico, ten que xustificar por que está falando deso, por que está falando deses precios hora, etcétera, etcétera. Pero bueno, vai por aí o tema da posibilidad de que esas ofertas sigan adiante, vai por aí. Non sei se me decías algo sobre como se calculan ou... Sí, che preguntaba se había un porcentaxe con respecto ao precio, bueno, o que se marcaba, non? O precio, bueno, precio non, perdón, a cantidade que se destinaba para, sí, se había unha porcentaxe, porque eu me parece que en algúns concellos se marcan un límite do 10%, sabes, por debaixo do precio estimado, creo. Si había algo en algunha lei. E mira, xa antes, para non quitarlle tempo ás compañeiras, unha última cousiña. Porque en algúns concellos, isto é unha pregunta que che fago xa personalmente, non? En plan de, crees que se debería modificar isto? Mira, che comento. Comentabas ao principio
que todos aquelas contratacións que teñen que exceden do 10% do orzamento anual dun concello teñen que ir a pleno, pero que resulta que hai unha pequeniña trampa que recolle a Lei de Contratos do Sector Público, incluso a Lei de Bases da 7/85, que ten que ver coa delegación que fai o pleno cando o alcalde solicita a delegación de competencias, porque se o grupo que goberna ten maioría absoluta no pleno, o alcalde pode solicitar esa delegación de competencias para eses contratos que teñen que ir a pleno para que el poida decidir. Crees que se debería modificar ese punto tanto na lei de réximen de bases locales como na lei de contratación do sector público? E nada máis, xa remato. Moitas gracias, Carlos. Nada, tío, a ti. Mira, respecto a ese que comentas, fíxate que o tes máis ti na cabeza que a mí, porque xa non me acordaba desa historia das delegacións de competencias. Sí que é certo que cando hai delegacións, aínda que este é un tema de secretaría e o mellor tamén o vos o manexades máis, porque a min sei que é así, pero tampouco quería cometer erros que vos levaran a pensar algo erróneamente, quero decir. Porque eu recordo que cando un órgano colexiado, é dicir, o pleno, delega no alcalde ou delega na xunta, é obrigatorio que se cumpran os procedementos a xestión do expediente ten que ser a do pleno. Quero decir que ten que haber comisións informativas. Vamos a ver, nós temos, por exemplo, delegados asuntos do pleno en xunta de goberno. Eses asuntos, antes de ir á xunta, teñen que ir á comisión informativa, que isto tamén hai xente, eu sei, non é moi usual delegar dende o pleno a outros órganos. A verdade que eu non o tive nos meus anos, non recordo que houbera. Pero cando se produce, moitas veces prodúcese por cuestións de urxencia e de tal, e dice, bueno, vamos delegar, facemos unha advocación. Bueno, o tema é que teñense que producir esas comisións igual. O digo un pouco porque, claro, as comisións, como sabedes, evidentemente, pois están, bueno, un órgano, as comisións informativas, nas que están presentes os distintos grupos, non é como unha xunta de goberno determinada por o alcalde ou tal, non? Se se pode modificar, home, pois pode ser que sí, pois pode ser algo bastante lóxico e acertado. Se as competencias son do pleno e se fixa, ademais son cuantías moi importantes, é dicir, os plenos, home, que manexa uns contratos de 6 millóns de euros, porque, ollo, teñen que superar ese tamén, o sea, son tres elementos que se teñen que dar, non? Estamos falando de concellos grandes, e, bueno, fan os plenos os fan probablemente cada mes ou... Entón, o mellor sí que sería interesante que non fora delegable, porque eu sí que son tamén, ao mellor vas por aí, é dicir, eu sí que son de que os alcaldes que teñan competencias, pero que tampouco fagan todo, porque que senón os plenos moitas veces quedan valeiros, non? Non sei se ibas por aí, ao mellor me enrollei, pero bueno, sí que estou de acordo contigo, non vaciemos de competencias os plenos, non? Bueno, vamos a dar paso porque o compañeiro xa agotou o seu turno de preguntas. Pablo, por favor. Hola, bueno, sí, eu quería facer unha pregunta de un tema que me pareceu interesante e chamou a atención sobre as declaracións responsables dos empresarios. Quería che preguntar se revisan todas as declaracións e que pasa se o empresario pois minte nunha das declaracións. Pois sí, pois mira, efectivamente, está moi ben. Son cousas que me quedaron por este contexto do que falamos. A declaración responsable vai ligada a outra cousa da que non falei, que é o rexistro de licitadores. Vamos a ver, efectivamente pode mentir, é o que ti comentas, pero o obxectivo é o seguinte, por iso vos fixen conteivos aquela historia de que antes tiñamos que ver moitísima documentación, de feito íbamos con acetas, as caixas estas, eu recordo ir cunha carretilla levando acetas de documentación para abrir sobres destas características. Que é o que se fai agora? Con esa declaración, efectivamente o que ti dis, el di
que son responsable, que cumpro todo, que non estou incurso en prohibicións de contratar, que ese é moi importante, que teño a miña capacidade, que teño solvencia, que o meu obxecto social da miña empresa está relacionado co que vou facer e tal. Entón, eses 5 ou 6 licitadores que presentaron as súas declaracións responsables, cando chega ao final, só queda un, obviamente. O sea, cando chega ao final da adxudicación, non? Todos cumplen, vale, todos siguen para diante. Segundo punto, criterios de adxudicación. Xa non poden seguir todos, adxudícase a un. A ese un se lle comproba. Entón, que se fai? Entre outras cousas, entras no entre a documentación, el pode presentar un certificado de que está registrado no Rexistro Oficial de Licitadores de Contratación do Estado, no ROCE, ou no autonómico, porque, bueno, hai eses dous, pero, bueno, o que se mira é o ROCE, porque nas comunidades autónomas, polo menos nos casos que tiven eu, presentaron o do Rexistro Estatal, porque ao final estás aí, estás en todo, non? Entón, aí, para acceder a ese rexistro, e que te rexistren cun código, tes que cumplir, o sea, tes que acreditarlle. É como unha especie de, eles controlan, e como eles controlaron para que ti teñas ese rexistro, cumples, entón eu vexo que estás no rexistro e, polo tanto, tes ese código e tes que cumplir. Non sei se me expliquei. É dicir, sí que o comprobas, pero en lugar de comprobar os 5, 6, 8, 10 que te presentan, que creo que non ten lógica, revisas o adxudicatario, porque ao final ese cumpla ou non cumpla, o sea, pensemos en que revisamos a todos. Que máis dá se o que se vai elevar a adxudicación é un deles? Pois vexamos ese. Entón, o vemos, efectivamente. De feito, é máis. Normalmente hai outro documento que, ahora, como sabedes, pois, autorizo a que me vexan os meus datos de Facenda, de, bueno, estar ao día de temas tributarios, seguridade social. Creo que tamén vos sona, non? Este tema, que é, obviamente, outro requisito. E xa che autorizan a que ti o vexas. Ti entras na plataforma e ves que, efectivamente, está ao tanto do pago dos impostos, as certificacións positivas de que, sabes? Non sei se me explico. E no caso da declaración responsable pasa eso. Nos o que facemos é, entramos co código que nos deu e miramos. Entón, aí apareceche, non está incurso en prohibiciones para contratar, cumple, ten capacidade, ten solvencia, o obxecto social coincide, porque pídenlle todo eso para poder estar registrado. Non sei se me expliquei. Sí, o que pasa é que hai algunha responsabilidade, entra en algunha responsabilidade del se mentiu? Home, vamos a ver, entendo que poderíamos estar, home, habería que ver primeiro se está mentindo para inscribirse no ROCE. É complicado. Vamos a ver, non sei os controis que fai o ROCE, non? O rexistro este de licitadores. Pero, por exemplo, estar incurso en prohibicións para contratar. Eso é unha sentencia, a maior parte dos casos, non? Porque já fala de vulneración da legislación en materia laboral, agora non me acordo de memoria, pero en materia medioambiental, creo que tamén... Entón, claro, eso ao final é unha sanción. Ten que haber algunha institución que sancionase a ese empresario. Esas sancións, ao final, acaban no rexistro. A min resulta-me difícil que minta por aí. Mentir no obxecto social non ten sentido, porque, por exemplo, falamos dunha obra, o sea, vaise presentar, o sea, unha empresa pequena para registrarse, porque é que hai outro dato tamén, son varias cousas, mira, as empresas poden estar clasificadas, teñen unha clasificación, non sei se manexades este tema, e esa clasificación tamén responde en función do tipo de obra que ti podes facer. Pensemos, unha obra de 80.000 euros, facer a beirarrúa. Prácticamente calquer empresa constructora está capacitada para facer eso. Para facer a Casa da Cultura, o mellor non. Non, xa falamos de estruturas, falamos de seguridade estanqueidade da obra, é dicir, eres outro tipo de empresa constructora, tes outro tipo de clasificación. Iso é o que vai ao ROCE, entre outros datos, non? Falo un pouco... Entón, aí, a mí resulta moi difícil mentir.
o sea, creo que é moi complicado, porque ti tes que presentar documentación que acredite que ti o tes, o sea, esa capacidade, non? Falas de dis, bueno, vale, vamos a intentar colársela. Home, eu de entrada creo que podería ser, o sea, falsear un documento público, porque ao final ti estás accedendo a un rexistro público falseando os documentos, non sei. Nunca me plantexara, sinceramente, que mentiran. Eu son bastante inocente, a verdad. Vale, pois sí, bueno, gracias. De todos os xeitos, se fan as comprobacións, será por si acaso ou intentan colar ou supoño que será por si non xa que mintan, sino que o mellor non entran neses requisitos. Sí. Vale. Pois sí, Nos o comprobamos, Nos Xa, unha xa. vez que temos o que temos xa o adxudicatario, automáticamente se integran ademais no expediente os documentos de que está inscrito no ROCE, cumprindo todos eses parámetros, e incluso os do cumprimento das obrigas tributarias e de seguridade social, que tamén non o dixen ao longo da charla, pero que tamén están aí, claro. Vale, moitas gracias. A vos, a ti. Vamos con unha última pregunta, por conciliación, e rematamos. Margarita, por favor. Óeseme? Sí, Hola. perfectamente. Sí. Vale. Unha das preguntas era precisamente cal era o control o que preguntou o compañeiro Pablo, que se facía nas declaracións de responsabilidade, que xa está respondida. Despois, outra, si tanto control hai, si ti ou nas adxudicatarias tes postos os baremos nos pregos, unha empresa che vai a adxudicataria, non? Che dá a baixo custo, como é posible que despois de ter a adxudicataria poidan cobrar, poidan levar a obra ao cabo con sobrecustos? Pero, bueno, ao mellor eso é porque esta lei non viña. Ao mellor estou falando de cousas anteriores a esta lei. Non? A ver se te entendín. É dicir... Por que hai sobrecustos nas obras públicas? Xa, vale. É dicir, bueno, os sobrecustos, eu supoño que te refires a isto, moitas veces cando sae na prensa, bueno, iba a decir a Cidade da Cultura, pero mellor non o digo. No, un exemplo claro que vivín cando traballaba en Diputación de Pontevedra, por exemplo. Unha obra que non era no meu campo nin nada, pero unha obra que estaba concedida e que despois tuvo un sobrecusto pois bastante xeitoso. Entón, como é posible que isto aconteza nunha adxudicación aberta? En teoría, eu, mira, digo a verdad, nunca tiven un problema de sobrecusto nunha adxudicación de obra. Nunca. Levo xa uns cuantos anos traballando. O que si tiven foi obras mal proxectadas. É dicir, co expediente na man, a min faiseme imposible, digamos, que haxa un sobrecusto. Non é posible, o que ti dis, non é posible. É dicir, e de feito, cando falabas da lei, se te fixas, a lei non contempla o que non pode, o que non é viable, teóricamente. Porque, é dicir, un sobrecusto, como vou regular un sobrecusto se o sobrecusto non pode ser per se? É dicir, non se pode dar. Entón non o regulo, porque non debería existir o sobrecusto. O que existen son outras cousas que teñen como consecuencia eses sobrecustos. A ver se me explico. Por exemplo, unha obra dunha casa de cultura mal proxectada. Está mal feito o proxecto, mal cuantificado, e licitas. Vale? Home, non quero, digamos, botar as culpas a terceiros, pero ao final, un secretario, un interventor, e os políticos tamén, é dicir, non somos
técnicos para saber se ese proxecto está ben ou está mal. Poñámonos en plan de boa fe. Entonces, cando ti axudicas esa obra que está mal proxectada e yo das a un empresario todo de boa fe, poñámonos de boa fe, non vai poder executala por ese precio, porque está mal proxectada. Eso sí que pasa, eso pasa. Entonces, onde está o erro no proxecto? Por que está mal proxectado? Aí é onde podemos abrir un melón. ¿Por qué? Porque dijo, oye, mira, quiero la Casa de la Cultura por 800.000 euros. Y el técnico le dice, por 800, imposible, tiene 1,5 millones mínimo. Por 800 porque non tengo dinero. Pues no, pues házmela por 800. Claro, o tipo que fai o proxecto, que o mellor incluso é un contratado, digo, pues yo te hago el proxecto, yo voy a cobrar el 3%, non sei quanto cobran por a realización do proxecto, e aí tes o proxecto da Casa da Cultura que non o vas poder facer. Oye, non estou, quero dicir, con todo o respeto digo, con todo o cariño, que o 99,99% dos proxectos están ben feitos, pero ás veces isto sí que pasa, eu o teño visto. É dicir, o sobrecusto non é porque haxa cousas raras aí, senón porque xa nace mal. A casa non se pode facer, a Casa da Cultura non se pode facer por 800.000 euros, porque entonces a fas mal. Eso sí que o teño visto. Outra forma de facer sobrecustos, pode haber sobrecustos cando se producen acontecementos, que isto sí que é posible que se dé, sobrecustos por feitos imprevisibles. Isto sí que o prevé a lei. Ahora me acabo de acordar pensando, claro, vais echa a cabeza a mala fe, pero tamén hai situacións de boa fe, non? Porque, por exemplo, imagínate que facemos un saneamento novo e tes que empezar a abrir canal, non? O sea, claro, ti non sabes o que te vas a encontrar. De feito, eso me comentou unha vez un técnico, ti non sabes o que te vas a encontrar debaixo. Entón, ti fas un presuposto en base a unhas condicións, o mellor do terreno, X. E resulta que empezas a picar e dis, ostras, que hai todo pedra, isto non é arena, é pedra, teño que, é dicir, máis horas de traballo, é dicir, por aí sí que pode haber sobrecustos, pero ollo, eso ven regulado a través das modificacións do contrato. É dicir, a lei sí que, mira, outro tema que nos quedou pendente enriba da mesa, as famosas modificacións. Acabas de poñer enriba da mesa pois outro tema que me quedou pendente, as modificacións dos contratos que operan non antes, senón na fase de execución. Isto é posible, é dicir, é posible, é legal e tal, pero claro, ten que estar moi xustificado. E ademais, agora está se me vindo un pouco a cabeza todo o tema de que había uns requisitos, de que ten que estar moi xustificado, ten que haber unha porcentaxe, digamos, hai unha porcentaxe para determinar hasta que punto se pode ou non facer un modificado ou se necesita unha nova licitación. Tamén incluso se fala de si eses modificados afectan a unidades de obra ou son unidades novas. Mira, agora se me está vindo un pouco toda a cabeza. Esas famosas unidades novas das que fala a lei era o que che decía antes. Oye, isto está mal proyectado. Esta Casa de la Cultura non te cuesta 800, te cuesta 1 millón. Por qué? Porque non incluíches unidades de obra que tiñas que ter incluído. Aí se producen desaxustes. Non sei se con isto te contesto algo. Sí, con eso perfecto. E despois o outro. Como é posible... Como é posible aplicar o artigo 64 da lei a todas estas cousas? Porque outra das cousas que vivín ter unha adxudicataria desde fai tropecentos anos e decir, contestarche que están unha adxudicataria de, por exemplo, para cárnicos, para un comedor de calquera estamento público, estás en precario, estás enlazando contratos, sí. Unha prórroga, outra prórroga, outra prórroga. Se estamos falando de 70.000 euros, xa ten que ir a algún método de control, non? O sea, estás saltando o artigo 64 da lei que estábamos falando. Sí, mira, por eso eu metín, o sea, quixen falar moito do contrato menor, porque de verdad que é unha problemática para o que tenga sensibilidade de que as normas hai que cumplilas. E de que, ademais, ao final redunda, porque, bueno, eu o vexo, non me vou a meter en zarandajas, pero é clarísimo, é dicir, redunda nunha maior eficiencia e nun aforro de custes.
custes que vas poder gastar noutra cousa. É dicir, non estou dicindo que os metas no banco e que non os utilices, que podes facer máis cousas. Entón, o que ti comentas é totalmente certo. É dicir, o que non se pode é prorrogar, e incluso tácitamente, porque algún xa lles dá igual, xa nin por escrito poñen as prórrogas. Poden seguir prorrogando sin levar a pleno... Non. Mira, cando falamos do prezo... Como se corta eso? Porque eu teño visto prórrogas de 4, 5, 6 anos. Mira, eu teño... Como cortas en aplicar? Ten que denunciar, por exemplo, un grupo opositor ou como? Como cortas eso? Ten que denunciar... Ou debería a administración de por sí como control de calidade, vamos, ou de legalidade, neste caso? Eu personalmente, é dicir, claro, os casos concretos, pois claro, non os coñezo, non? Pero faloche do que eu coñezo, é dicir, eu fago informes poñendo de manifesto que se están prorrogando ilícitamente, vulnerando a legislación, os preceptos da contratación, X contratos que se teñen que licitar, que se teñen que iniciar os expedientes de licitación pertinentes e que ademais non cabe a figura do contrato menor, que proíbe taxativamente que superen o ano, que ademais son improrrogables, que aínda que se estén prorrogando tácitamente son prórrogas ilegais. Nada, non pasa nada, non hai nada, non hai nada. É moi difícil, é dicir, eu creo que iso vai na conciencia do político, é dicir, vou facer as cousas ben, vou facelas ben. As cuantías que ti comentas, e que ademais hai un agravante, que é que as cuantías vanse sumando ano tras ano, é dicir, se ti tes un contrato cunha empresa, antes poñíamos as cuantías eran de 80 e 60, 80 e 60, que non sei, non me acuerdo. Se ti un ano tes 40, e o ano seguinte tes outros 40, e o ano seguinte tes outros 40, eso suma. É dicir, realmente estás tendo un contrato, se son 4 anos, 4 por 4, 16, 160.000 euros. É dicir, a cifra que ti tes que ter de referencia xa non son 40, son 4 por 4, 16, 160.000 euros. Porque o día lea así, é dicir, ti cando fixas o precio do contrato, fixas o precio de todo o íter temporal. Se ti prevés 2 anos máis 2 de prórroga, o prezo é 4 anos, ollo, para licitar. Entón, se ti me dis que un contrato menor que se prorroga tácitamente todos os anos a base de 20.000 por ano, pois es que se está saltando todo o que se poda saltar. Non hai nada máis que saltar. Aí saltouse todo. Como cortarlo? O sea, vamos a ver, desde o punto de vista administrativo, non hai forma. Faloche da miña experiencia. Non hai forma. Ou os políticos o fan ben, este quen este o mando, ou non hai forma. Dende o punto de vista xudicial, eu aí idesme permitir que non me meta. Moitas gracias, Carlos. Moitas gracias, compa, polas preguntas. Todas as preguntas que fixeches foron ben interesantes e moitas máis que podería haber, porque obviamente é un tema apaixoante. Bueno, o dito, Carlos, atraco texa en público para emplazarnos para unha segunda entrega cando ti poidas dentro dun mes, de 2, de 3, cando ti poidas, porque estaremos encantados de asistir a ela. Bueno, facede unha especie de consulta aí para ver, porque o interesante é que, bueno, personalmente, quero decir, é que a xente, ahora tomando unha caña e tal, pois digades, joder, tío, este tío un pesado, non o volvas chamar, non pasa nada. O interesante é que a charla, se non foi acorde o que esperades, hai moitísima xente, moitísimo máis preparada, que vos vai dar charlas geniais, non? Perdón, a charla foi, transmítoche os piropos que foron chegando a través do chat interno e en privado da maioría dos participantes por interesantísimo da charla. Así que, de verdad, un aplauso virtual para a túa charla. Eu me alegro. Comentarvos que nos emplazamos para a semana que ven, como sempre, antes de despedirnos, anunciamos a seguinte charla. Os xoves que ven temos a Juan Carlos Monedero falándonos de Podemos presente e futuro. Acudide con tempo porque solamente hai 200 plazas de asistencia. Un abrazo moi grande, Carlos, moitísimas gracias de novo e moitísimas gracias a todas pola asistencia. Grazas a vos.